O alcalde Xosé Ramón Romero informou do reinicio das obras do Club de Remo de Cabo de Cruz, unha vez que o Pleno da Corporación aprobou unha modificación de crédito por importe de preto dos 336.000 euros para o seu financiamento e poder así rematar a edificación. Segundo indicou o rexedor, o proxecto inicial sufriu diversas modificacións para adaptar a instalación ás necesidades dos propios remeiros. Xa temos todo solucionado os problemas que había de financiación polos sobrecustes que levou no seu día esa obra. Agora están camiñadas, de que entramos no goberno, o único que encontramos foi licitado, pero hubo moito que facer para poder levar a cabo esta obra, porque estaba todo sin facer. A verdade é que bueno, todo ese esforzo que fixo este goberno vai a valer a pena, non? Segundo el, virá a dar resposta a unha necesidade do Club de Remo Cabo de Cruz, que despois de moitos anos agardando, terá unhas instalacións modernas e totalmente equipadas, á altura do que realmente se merecen. Unha obra moi demandada, é unha obra donde sí que se vai a poder practicar con garantías esta disciplina deportiva, cos fosos que van a ter, e creo que vai a ser unha das mellores instalacións que ten os clubs aquí en Galicia e quizás de toda España, non? A verdade, estamos orgullosos desas instalacións e, bueno, todo o esforzo económico e todo o esforzo que este goberno fixo para que isto fora unha realidade se vai a ver, bueno, pois reflejado cando se inauguren estas instalacións. O alcalde confía en que o futuro complexo deportivo poida entrar xa en funcionamento no mes de marzo.